En a primeira futgal víronse resultados de todas as cores. O Puebla afiánzase no liderado do Grupo 5 cun novo triunfo. O Unión superou pola mínima o Valiño, mentres que o Taragoña se afunde ao caer contra o Marín. No Grupo 2, a Esteirana sufriu unha dura derrota ante o San Lorenzo. Esta fin de semana viviuse a 25ª xornada da primeira futgal, na que os equipos da comarca sumaron vitorias e derrotas. No Grupo 5, o Puebla confirma o seu dominio e segue líder tras vencer o Marcón Atlético. O derbi comarcal entre Unión e o Valiño quedou sen Rianxo, mentres que o Taragoña quedou ante o Marín, complicándose a permanencia. O Puebla non dá marxe aos seus rivais e segue a enquedar triunfos. Nesta ocasión fixose co cuarto seguido ante o Marcón Atlético, 13º. A Alta acolleu este choque que rapidamente se decantou do lado dos locais. O conxunto adestrado por Chofri quería o balón e tras varias aproximacións a área rival chegou ao seu premio. No 26, o Marcón cometeu penalti e Hugo Suárez non errou dende os 11 metros para adiantar o Puebla, 1-0 co que se chegou ao descanso. Os pobrenses saíron cunha marcha máis e menos dun minuto despois da continuación do partido, Álvaro Facal converteu o 2-0. O Marcón intentou sen éxito acurtar distancias e os de Chofri sumaron 3 puntos máis para afianzarse no liderado e avantaxar en 12 puntos ao segundo, o Unión. Os vermellos tiñan ante si unha complicada papeleta xa que se medían o Valiño nun derbi comarcal moi agardado. O inicio estivo igualado, pero pasado o primeiro cuarto de hora de xogo, Pablo Reboiras aproveitou unha gran chegada local para bater a portería dos de Cabo de Cruz, 1-0 que desequilibrou a balanza cedo. O Valiño buscou de todas as maneiras atopar oco na defensa rival para poñer novamente as táboas, pero o desacerto e o facer dos dasados non lle deron opcións, e 1-0 luciu no marcador ata subiu ao final. 3 puntos máis que suma Unión, que segue segundo e a vantaxe en 3 ao terceiro, o Cordeiro, mentres que o Valiño queda no 10º lugar con 5 puntos de marxe co descenso. O que se afunde cada vez máis na zona vermella é o Taragoña. Os de Rianxo enfrontáronse a un rival directo pola permanencia, o Marín, que o superou no seu feudo. Os xogadores do Taragoña sabían que se estaban xogando uns puntos importantísimos e foron quen de igualar forzas e plantar de cara aos da comarca do Morrazo, polo que se chegou ao descanso co 0-0. Sen embargo, viviuse outro encontro logo do paso por vestiarios. No 47 subiu o marcador o primeiro tanto do Marín, que coidou a súa vantaxe ante as acometidas do Taragoña, e no 92 marcou o segundo gol da tarde para poñer o definitivo 2-0. Con esta derrota, os rianxeiros afúndense no último lugar do Grupo 5 e teñen a zona de permanencia 8 puntos. Mentres que no Grupo 2 a Esteirana caeu no seu encontro co San Lorenzo, penúltimo clasificado. O duelo comezou de cara para os muradáns, xa que acababa de comezar cando Roberto Lago abriu a lata. Sen embargo, os locais igualaron o marcador no minuto 14. Non contentos con isto, insistiron e antes da media hora de xogo deronlle a volta ao marcador e marcharonse aos vestiarios co 3-1 que subiu o marcador no 45+1. A Esteirana quería volver a meterse en partido e o conseguiu no 65 co tanto de Carlos Rama, aínda que apenas 3 minutos despois o San Lorenzo respondeu co que sería o definitivo 4-2. Nova derrota da Esteirana, que 12º e ten o descenso a 7 puntos.